O novo goberno de Outes ultima os detalles da corporación municipal. Pouco máis de 2 semanas despois de prosperar a moción de censura, Francisco Calo espera rematar canto antes a configuración do novo executivo. Hai pouco máis de 2 semanas que a moción de censura contra Manuel González prosperaba en Outes e Francisco Calo asumía o mando á fronte do municipio. Agora estamos ante as últimas xornadas do prazo do que dispón para presentar a composición do novo goberno municipal. Unhas semanas que para o rexedor foron de traballo intenso e sen parar. Os primeiros días están sendo dun traballo moi intenso, o sea, de sol a sol. O prioritario ahora mismo é subirse a un barco que estaba en marcha e detectar, primeiro de nada, as carencias, as deficiencias, tomar contacto con todo o persoal e funcionarios do noso concello. É fundamental ter contacto con eles para poder levar o día a día e as cousas necesarias prioritarias do noso concello adiante. Esa foi as primeiras tarefas que nos marcamos. Por diante quedalle ao novo executivo resolver convenios pendentes como das brigadas contra incendios ou da motobomba demandada á Xunta. Levamos pouquiño tempo no goberno, acabamos de chegar e temos convenios por diante nos que queremos que teremos que traballar intensamente, convenios como o que atañe aos desbroces, ás brigadas contra incendios e mesmo á motobomba. E, bueno, sí que trasladarlle a Xunta de Galicia, a Medio Rural, que dentro do marco deste convenio que encontrámonos cunhas deficiencias, neste caso, nos poucos días que levamos a de goberno, de que temos, por exemplo, unha motobomba inoperativa que nos vai facer moitísimo dano se non conseguimos mellorar esas maquinarias. A nova composición do goberno tense é aínda unha incógnita. Francisco Calo afirma que se está a traballar no reparto de áreas e que nos vindeiros días se fará pública toda a información. Sería pouco prudente se fixera algo ao respecto, porque as negociacións cerranse e unha vez se cerran haillas que abrir a todo o mundo e aventurar pasos temporais non creo que sea nada prudente, vaya. Unha vez Outes conte con un novo goberno ao completo, os primeiros obxectivos serán atopar as principais demandas dos veciños para intentar atallalas. Marcan tamén como prioridade a resolución dos orzamentos municipais. Estamos priorizando localizar as necesidades por os veciños e veciñas de Outes, sobre todo as necesidades, e a partir de aí tamén estamos co presuposto, co orzamento que temos aí pendentes de sacar, e a partir de aí, con esas dúas cuestións en marcha, despegaremos. Primeiro necesidades, logo, desde logo, prioritario é ter uns orzamentos para poder enfrontarse a todas esas problemáticas que os de veciños nos están demandando. Están sendo moitas, moitísimas, nestes días están sendo, de feito, moi intensos por esas circunstancias.